O delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, inauguraba xunto cos 3 alcaldes o obradoiro conxunto entre Lousame, Outes e Noia. Durante 12 meses, 20 alumnos recibirán formación teórica e práctica no módulo de silvicultura e roza, unha especialidade con gran demanda na contorna. E tendes un ano de traballo, dereito a paro e a formación que é necesaria e aparte nun nicho de traballo que ten demanda ahora mismo por as circunstancias no noso territorio. Tanto no ámbito privado, porque cada vez é maior o número de propiedades que non xestionan directamente os propietarios, sino que recurren a unha empresa para facer eses traballos de silvicultura, e iso fai que aumente esa demanda laboral. Tamén as propias administracións, os concellos, pois cada vez necesitamos destinar, dedicar máis persoal a esa labor de desbroce, silvicultura, talas e podas en altura e demais. Entón, sinceramente, creo que vos vai a ser útil por esa experiencia que adquirides. Ademais da adquisición de formación de proximidade e remunerada que permitirá a obtención dun certificado de formación con validez en todo o territorio nacional, os alumnos terán ocasión de realizar prácticas en empresas. É unha formación remunerada. Iso tamén é moi importante porque permite que a vosa única dedicación estes meses sexa precisamente esta formación. Non tedes ningunha excusa para non estar centrados, para non estar adicando o 100% do tempo para a formación. Esta é unha oportunidade non só para formarvos, digamos, aquí, senón despois sabedes que hai unha parte, como se trata de obradoiros duais, na que poderedes, moitos de vós, ao mellor non todos, integrarvos nunha empresa, facer prácticas nunha empresa. Eu creo que iso tamén é unha cuestión relevante para a empresa e para vós. Este obradoiro súmase aos outros 4 que a Consellería de Economía e Emprego desenvolverá nas comarcas do Barbanza e Muros Noia. 95 alumnos beneficiaránse destas iniciativas, que supoñen un investimento total de 2,3 millóns de euros.